O verán entrou 5 minutos antes das 6 desta tarde. Despois dunha primavera moi cálida, os expertos din que a tempada estival será máis calurosa do habitual. En canto ás chuvias, a EMET agarda unha cantidade de precipitacións normal para a época do ano. Hoxe en Sanxenxo, os primeiros turistas da tempada tomaban xo sol en Silgar. Está bom o tempo, é muito agradável estar aqui. As pessoas são bastante simpáticas. Está tempo moi rico hoy. Sí, muito bom, está muito bom o tempo. Aunque comparado con nuestra tierra hace más frío, ¿eh? Eles son os primeiros en chegar a un dos puntos neurálxicos do verán galego. A localidade de estar preparada para o desembarco masivo de turistas co dispositivo de seguridade a punto, as rúas limpas e, sobre todo, os areais preparados. Pois as perspectivas polos datos que temos son moi boas. De feito, eu creo que se levamos uns días que se ve moitísimas persoas xa paseando por Sanxenxo, os restaurantes cheos, eso é importante, e creo que vai ser un bo verán, non? En calquer caso, pois o que hai que ter é todo limpio, como se digo eu, a policía local funcionando á perfección, que funcione todo correctamente, que haxa unha boa limpieza, que as playas estén ben. Unha das polémicas que se repite cada verán en Sanxenxo dos horarios dos establecementos hosteleiros. Dende o Concello creen que é posible compatibilizar a xolra duns co descanso doutros, pero advirten que van facer cumprir de xeito escrupuloso a normativa vixente. O que vamos a facer é o que facemos sempre, pero intentar ser, bueno, decir dunha maneira que menos flexibles co tema dos horarios. Nós temos por costume, sempre dixemos que debemos de buscar o equilibrio entre o descanso e a diversión. Un ano máis, Sanxenxo, a localidade de España que máis bandeiras azuis posúe, terá un total de 14 este verán. O vindeiro luns vai ter lugar o acto oficial de entrega desas insignias da man do presidente da Xunta. Nel van participar en Sanxenxo rexedores de todas as localidades galegas que se fixeron con algún deses distintivos.